mañá. Como somos da mañaciña, que imos dar o noso paseo, como a todos os días. Estimado señor Lourenzo, debido a que a súa galiña é moi rara, vexome na obriga de solicitarle que a entregue o antes posible no Concello para que a revise un veterinario, a ver se pode facer algo para que se xa como as demais. Atentamente, o señor alcalde Manolito Listón. Por favor, Lourenzo, non me entregues, que xa van matar. Pois claro que non me vou a entregar.
señor alcalde Manolito Listón, por favor. Ai, veciños e veciñas, levo unha carta ao alcalde Manolito Listón de parte de Lourenzo. Queres quitar a galiña azul? No, no puede ser. Lourenzo, entrega esta carta. Gracias. Estimado señor alcalde Manolito Listón, véxome na obriga de non cumprir o que me piden porque deberon de producirse 2 anos. Primeiro, a miña galiña non é rara, só diferente. Segundo, nin ela nin eu queremos que sexa como as demais, así é ben bonita e simpática. Atentamente, Lourenzo. Señor alcalde, los vecinos de la vila tienen una actividad de enfermedad de la vida suya. No están de acuerdo en que se le que no respeto. Fago polo ben de todos, non se pode tolerar a existencia dunha galiña que pon ovos de cores e dico corocón en vez de cacaracán. Non é unha galiña como é debido. Señor alcalde, gracias por sus palabras. Non, pasou unha semana desde que recibido cartas e non volveu ser paseado. Anda tan triste que non levanta a cabeza. Din que anda pintando de branco a galiña azul. Temos que facer algo para axudar. Din que hoxe ás 5 da tarde vai a policía buscar a galiña azul. Teño unha idea. Pintemos todas as galiñas de branco e así non poderán distinguilas. Vémonos ás 5 diante da casa de Lourenzo. Boa idea. Boa idea. Pues claro que non a vou guiar. Encanta unha cor vermella. Van quedar preciosas todas as galiñas. Marcha a comprar a pintura, que non vou chegar a tempo.
artistas temos aquí, non? Creo que fixeron moi ben, non? Sí.